Manuel Curros Enríquez, como musa cívica e xusticeira, non tivo par entre os escritores europeos do XIX. El, que cría na misión ideolóxica do poeta, foi, xa no seu primeiro libro, o definidor deste tipo de poesía. Falareilles da patria aos desterrados, de libertade e redención aos servos. Para Curros, a gran eiva do seu tempo era o comportamento moi pouco cristián da Igrexa Católica, e contra ese comportamento ergueu a espada afiada dos seus cantos. Foi, ademais dunha extraordinaria musa cívica, un poeta plural de altísimo estro, poeta intimista, poeta mariánico sui generis e poeta costumista. Foi todo isto, utilizando un galego enxebre, rico e expresivo, non esperable en quen pasou a vida lonxe do seu humus idiomático desde os 15 anos.